Hoy quiero hablar de vivienda porque es evidente que los problemas que tenemos no se van a solucionar ni con anuncios ni con electoralismo. O goberno do estado di que vai a ceder as vivendas do Sareb, pero non nos conta que o que realmente pretende é que paguemos por segunda vez esas vivendas. se as pagamos co rescate bancario e non pode ser que as volvamos pagar agora. Hai que cedelas de maneira gratuita e poñelas á disposición dos galegos e das galegas. E por outro lado temos a unha Xunta de Galiza que o que fixo foi dinamitar a política de vivenda pública. Agora o presidente de reposto que temos prometeu que iba a facer en tres anos o que non fixo en 14. Pero o certo é que durante os últimos anos, entre o ano 2014 e 2018, só foron capaces de poñer a disposición da xente unha vivenda pública en aluguer e entre os anos 2015 e 2021 Prometeron 900 vivendas, pero é que nin tan siquera foron capaces de poñer esa, esas vivendas a disposición. Só so, 39 viviendas en ese último plan eh, que aprobó Asunta de Galiza. Por lo tanto, que decimos desde BNG, menos promesas, menos electoralismo, e más recursos para poder poner en marcha política de vivienda protegida, sobre todo en Alugueiro, que es la que más necesita a xente de este país. Porque para miles de mozos y e mozas, comprar un piso pues, no deja de ser una ilusión de futuro. Para garantizarlhes o acceso á vivenda, necesitamos máis vivenda pública en alugueiro, ese é o compromiso do BNG.